Bos días, benvidos e benvidas a Lecturas. Hoxe queremos falar do derradeiro libro que estamos lendo este curso. Titúlase O corazón de Xúpiter. A súa autora é Leticia Costas. A protagonista desta historia é Isla, unha adolescente que intenta topar o seu lugar no mundo, mentras sufre situacións difíciles na súa vida persoal. Ao longo da novela, coñecemos os seus medos, ilusións e problemas que ten que superar. Tamén descubriremos a importancia da amizade e desas persoas que están aí cando máis a precisamos. É unha historia moi realista, emotiva e moi cercana á vida de moitos rapaces e rapazas. Os personaxes deste libro son moi realistas e representan as situacións que moitos e moitas adolescentes poden vivir na actualidade. Isla é unha rapaza que terá que aprender a distinguir entre que é unha relación xa e o que non o é. Ao longo da historia, veremos como determinadas actitudes poden afectar a autoestima e o benestar da persoa. O libro foi reflexionar sobre temas moi importantes como a amizade verdadeira, a autoestima, a confianza nun mesmo, aprender a pedir axuda e o respeto nas relacións. Ademais, tamén nos avisa sobre algúns perigos das redes sociais e as relacións na internet, lembrándonos que non todo o que vemos a través dunha pantalla é como ocorre realmente, e que sempre debemos actuar con responsabilidade e espírito crítico. A mí o que máis me gustou... xa sei, foi cando Isla e a súa amiga discuten polo chico misterioso dos mensaxes. Este conto está recomendado para lectores e lectores a partir de 12 anos, persoas interesadas sobre as redes sociais ou a vida digital, quen queira reflexionar sobre a amizade, o respeto e as relacións persoais, a quen lle gusten as historias realistas, como a min. Se utilizades as redes sociais habitualmente, este libro pode vos axudar a pensar de como comportarnos cos demais e sobre manter as relacións basadas en respeto e confianza. E lembrade que ás veces as persoas atravesamos momentos difíciles, pero coa axuda dos demais podemos atopar a forza que necesitamos para continuar e seguir adiante. Os libros tamén nos axudan a comprender os sentimentos propios das persoas que nos rodean. Animadevos a ler O corazón de Xúpiter e descubrir a emocionante historia de Isla. Dende Lectubers, despedímonos hasta o curso que ven. Desexamos vos un bo descanso, un bo verán e, sobre todo, bons momentos de moita diversión. E recordade que un buen libro sempre é a mellor compañía para as vacacións. ¡Feliz verán!